sexo e con ele un traballo importante na vida dos nosos rapaces. Isto é sempre un momento de sentimentos encontrados. Por unha parte, estou contenta de ver como medran e como se preparan para dar o seguinte paso, pero tamén me dá pena ver como algúns vemos oportunidades mellores e tedes que marchar ao instituto. A cada un de vos quero dedicarvos unhas palabrillas porque sois especiais, únicos e irrepetibles. Aos meus queridos de quinto, Valen, Bianca e Johan, non podo estar máis orgullosa de vos. Cada un ten algo único que... ¡Vamos! Cada un ten algo único que me fai sentir afortunada de ser a vosa tutora. Johan, con teu saber estar, a túa capacidade de escoitar e transmitir alegría. Bianca, con teu espírito inquieto e as túas ideas e preguntas que sempre fan que a clase sexa única. E Valentina, cunha sensibilidade e dozura que enamoran. Antía, que enerxía máis bonita tes. A túa dozura, o teu saber escoitar e a túa capacidade de ponerse un sorriso a todo son un agasallo para todos nós. Agardo que esa luz se siga acompañando sempre. David, sen dúbida, o noso bule-bule. Non hai sillas que poidan frear a tua enerxía. Hai algo moi especial en ti, o espírito inquieto, pero tímido, e a capacidade de facer que todos esperen que fagas algo simpático. Hai calada pero profundo. A tua timidez vai manter que non é necesario pagar moito para deixar unha grande impresión. Ti expresas de outro xeito, sempre educado e respetuoso. Non deixes que nada apague esa paz que transmites. Ai, xa se ve. Para min sempre serás o pequeno soñador, unha gran imaginación e o despistado que perde as cousas. Non hai unha vez que non me quixera rir ou enfadar un dos teus momentos de despiste. Grazas por tantos momentos. Pero, ten cuidadiño de que non che quede o abrigo nun banco de Ramón Ferrer. Salvador, que che podo dicir? Chegaches hai pouco, pero a tua educación, a tua disciplina e o teu respeto por todo o que che rodea son algo